A área de FEMEA traballa principalmente no apoio ás asociacións de Cogami. Traballamos en temas relacionados con registros, presidencia, benestar. Traballamos tamén todo o tema que está moi ligado aos permisos de centros de día, centros ocupacionales, todos os temas relacionados un pouco coa gestión de directivas, modificación de estatutos, tanto de organizacións como tamén da propia estructura de Cogami. Outra línea que se traballa desde a área de FEMEA e que está vinculada desde moito tempo é todo o tema de registro de correspondencia, a gestión administrativa da organización. Correspondencia, como decía, atención telefónica e todo o tema documental da organización. Despois tamén traballamos en dúas líneas que tamén teñen vinculación con o movimento asociativo. Unha línea do convenio de mantenimiento de Cogami, que unha parte importante se destina tamén a dinamizar certas zonas onde existen asociacións, e outra parte somos o convenio de formación ocupacional, que tamén ten ese enfoque dirigido a centros. Traballamos tamén en dúas grandes convocatorias que tamén, a súa vez, teñen unha ligación grande con o movimento asociativo, como é a convocatoria do IRPF e o plan de prioridades da Fundación 11, e despois un pouco nas gestións relacionadas con xuntas directivas,